Buenas tardes, boa tarde, bona tarda, arratsaldeon. Moi boa tarde de outono. É un privilexio darvos a benvida a este primeiro encontro ibérico de Educación pola Arquitectura, coincidindo coa celebración do 25 aniversario do Proxecto Terra. Desde o Proxecto Terra queremos agradecervos a vosa participación e interese neste congreso, compartindo o voso tempo e o voso compromiso coa educación. Ao mesmo tempo, destacamos o apoio fundamental do Colexio de Arquitectos de Galicia, da Xunta de Galicia e de todas as entidades colaboradoras ao longo deste tempo, así como a labor imprescindible da comunidade educativa, cuyo compromiso sostivo e fixo posible o proxecto ao longo destes anos. O Proxecto Terra é unha iniciativa de cooperación co mundo da educación, que nace no ano 2000, está dirixido a todas as etapas de ensino obrigatorio, dende infantil ata a secundaria. O seu obxectivo é promover unha reflexión crítica sobre os espazos nos que habitamos e tamén como este se transforma. A idea é fomentar o respeto e o cuidado do territorio que nos acolle. Ao longo destes anos foronse elaborando distintos materiais e actualizándoos tamén coa complicidade, como decía, dos docentes, dende unidades didácticas, vídeos, libros e acompañadas por materiais complementarios, por obradoiros, por visitas guiadas, intercambios territoriais, formación para o profesorado e tamén xornadas divulgativas para o público interesado en xeral. O Proxecto Terra continúa a ser 25 anos despois unha iniciativa de referencia e estar de actualidade. Consolídase como unha ferramenta esencial para coñecer, como vos decía, o territorio e de cara ao futuro, neste mundo que enfronta retos climáticos e sociais sen precedentes, o Proxecto Terra afronta o reto de seguir innovando nas metodoloxías e nas experiencias educativas. Convidamosvos agora a realizar xuntos un percorrido visual ao longo destes 25 anos de trayectoria do proxecto. Ti dis, Galicia é ben pequena. Eu digoche, Galicia é un mundo. Son estas palabras de Vicente Risco as que impregnan desde os seus inicios o Proxecto Terra. Un proxecto educativo do Colexio Oficial de Arquitectos de Galicia, posto en marcha no ano 2000 como unha mostra do seu decidido compromiso coa nosa cultura. O obxectivo fundamental é contribuir a que todos teñamos un mellor coñecemento de como fomos construindo o noso país neste lugar onde o mundo se chama Galicia, no que a arquitectura e o territorio deben ser piares fundamentais da cultura. Os lugares onde vivimos son o resultado dunha construción colectiva, xorden da convivencia e do compromiso dos que nos precederon e dos que os habitamos no presente, polo que temos a obriga de coidalos sen comprometer o seu futuro para as xeracións vindeiras. Responsabilidade e respecto deben guiar as actuacións no noso hábitat se non queremos contribuir ao progresivo deterioro dos nosos espazos vitais. Son as etapas da escolarización obrigatoria, un período esencial na conformación do imaxinario colectivo, un tempo que nos dá a oportunidade de coñecer e valorar os espazos que habitamos e de interiorizar e asumir o compromiso que cada un de nós temos na construción do común. Buscamos incidir de xeito permanente nos procesos de ensino-aprendizaxe. Para este fin, estamos convencidos de que é absolutamente necesaria a implicación e mediación do profesorado de cada un dos niveis educativos nas distintas fases do proxecto. Este principio da actuación implica que a elaboración dos nosos recursos educativos sempre é responsabilidade do profesorado colaborador. Todo xorden a partir dos contidos establecidos para as distintas etapas, dos que o profesorado é perfecto coñecedor ao tempo que é mediador insustituíble no proceso educativo. Pero para acadar o que perseguimos, necesitamos non só da cooperación e xenerosidade do profesorado e do interese do alumnado. Precisamos tamén da implicación das institucións e organismos con responsabilidades directas na xestión do común.
así como dos colectivos e persoas que comparten os nosos obxectivos e preocupacións. Especial transcendencia pro Proxecto Terra ten o compromiso asumido pola Xunta de Galicia no ano 2003. En todo este tempo, a colaboración foise renovando por parte dos sucesivos gobernos ata a actualidade, permitindo a elaboración, edición e distribución de todos os recursos aos centros educativos de infantil, primaria e secundaria. Esta excepcional colaboración é fundamental para explicar a permanencia e alcance do Proxecto Terra nestes 25 anos de cooperación co mundo educativo galego. En todos os materiais elaborados, a presenza da imaxe é primordial. As bandas deseñadas, a fotografía, a cartografía, os vídeos, son reiteradamente utilizados. Recursos irrenunciables para achegar ao alumnado o coñecemento do lugar onde viven e comparten. Cada unha das unidades didácticas van acompañadas de xornadas de formación, así como da oferta de actividades complementarias específicas para cada etapa, centradas na vivencia e a experimentación das propostas que son obxecto de estudo nas aulas. Con estas actividades complementarias buscamos promover intervencións no espazo educativo que recollan as aspiracións e desexos do alumnado e do profesorado, facilitar o coñecemento e a vivencia en primeira persoa dos espazos herdados do pasado, así como dos espazos contemporáneos que aportan as novas arquitecturas como resposta no presente ás nosas necesidades e aspiracións colectivas. Achegarse ás paisaxes galegas como esenciais conformadoras da nosa identidade, ampliando o imaginario colectivo coa presenza no lugar e en diálogo co medio natural e construído. Recoñecer o espazo da Eurorrexión como unha oportunidade de convivencia e colaboración no noroeste peninsular, con centos de anos de historia compartida e reforzada no presente no marco da Unión Europea. No Proxecto Terra, buscamos ser un punto de encontro no que se poidan compartir iniciativas e recursos ao servizo da educación. Confiamos en que o alumnado adquira unha progresiva autonomía que lle permita xestionar, con sabedoría e responsabilidade, as súas interaccións co territorio e cos seus espazos vitais como escenarios que son da súa existencia. Indicarvos que a exposición que tedes no corredor do museo recolle unha síntese de todas as actividades que se desenvolveron durante estes 25 anos e tamén todas as colaboracións que o proxecto tivo. É unha exposición que ten un código QR na parte superior dereita que podedes descargar. Neste contexto, o primeiro encontro ibérico de educación pola arquitectura constitúe un espazo de intercambio, de reflexións entre profesionais de Galicia, de España e de Portugal. O Congreso reforza a colaboración entre institucións, docentes e estes profesionais, abrindo novas vías de cooperación e aprendizaxe compartida. Benvidas, benvidos.